Bo día, nenos e nenas de cuarto de infantil B. Imos vos presentar o conto de Carapuchiña Vermella. E para iso conto coa inestimable axuda das miñas pequenas, Candela Rielo e Antía Rielo. Esperamos que vos guste moito. Un saúdo de toda a familia Rielo Abuín. Érase unha vez unha nena chamada Carapuchiña Vermella. Certo día, a súa nai encargoulle que lle levase a súa avoa enferma unha cestiña con castañas, un tarro de mel e unha torta de cabaza. Vai con cuidado a atravesar o bosque, non te afastes do camiño. Sen facerlle moito caso, Carapuchiña entrou no bosque. Non debía levar moito camiñado cando atopou traballando a un leñador. Bo día, Carapuchiña. Onde vas con esa cestiña? Bo día, señor leñador. Lévolle uns doces a miña avoa, que anda medio agripallada. Pois vai con moito ollo polo bosque, que sei que anda por aí un lobo famento que rilla todo o que pode. Así o farei, señor leñador, grazas polo aviso. Non dera nin 10 pasos, cando de súpeto atopouse de cheo co lobo. Sen medo, a nena explicoulle cara onde se dirixía e o animal, que tiña outras intencións, intentou enganala. Que boa neta es, Carapuchiña. A túa avoa vai estar encantada coa visita. Pero non sei se sabes que agora abriron un novo vial polo bosque. E se vas nesa dirección chegarás antes. Carapuchiña quedou pensando se sería certo. E finalmente escolleu o camiño que lle indicara o lobo, que en realidade era máis longo, pero pensou que chegaría antes e así a súa avoa se poñería máis contenta. O lobo, pola contra, correu polo carreiro máis rápido e chegou á casa da avoa antes que a rapaza. Entrou pola porta e sorprendeu a avoiña na cama. Cando descubriu as intencións do lobo, correu por todo o cuarto intentando fuxir, pero o malvado animal pechouna no armario e disfrazouse cun camisón e meteuse na cama para intentar confundir a Carapuchiña. Despois de dar moitas voltas, Carapuchiña chegou á casa da avoa e dirixiuse correndo á cama. Atopou a avoa tapada hasta arriba, cunha apariencia extraña, pois en realidade era o lobo, pero ela non se dera conta. Achegouse máis e preguntoulle: Avoiña, avoiña, que ollos máis grandes tes? Son para verte mellor, respondeu o lobo. Avoiña, que nariz máis grande tes? É para cheirarte mellor. Avoiña, avoiña, que mans tan grandes tes? Son para apertarte mellor. Avoiña, que boca tan grande tes? É para comerte mellor. O lobo intentou papar a pobre da nena, pero Carapuchiña comezou a correr e berrar por toda a casa. O leñador, que non andaba moi lonxe, escoitou os berros e foi correndo ata a casa da avoa. Ali atopou a Carapuchiña en mans do lobo, pero xa conseguira atrapala. Estaba a piques de darlle o primeiro bocado. Do susto de ver o leñador, e sobre todo da enorme machada que levaba, o lobo ceibou a Carapuchiña e máis a avoa que seguía asustada no armario e prometeu non aparecer nunca máis por ali. Así foi cando Carapuchiña aprendeu a facerlle máis casos aos consellos da súa nai e a non fiarse nunca dos descoñecidos. Carapuchiña, a casa da avoa teño que ir. Carapuchiña, non quero que o lobo veña por min. Carapuchiña, a casa da avoa teño que ir. Carapuchiña, non quero que o lobo veña por min. Son Carapuchiña Vermella, brota desta función. Batede as palmas sen parar, comeza aquí a miña presentación. Carapuchiña, a casa da avoa teño que ir. Carapuchiña, non quero que o lobo veña por min. Miña nai tenche moita leria, pero quero a mogollón. No bosque atoparei aventuras, dame a man que comece a función. Carapuchiña, a casa da avoa teño que ir.
que non quedes en